Día especial hoxe, saiu o sol e tamén é o Día dos Namorados, aínda que todos son vos para expresar o amor. No 14 de febreiro, a metade da poboación vai facer algo especial e, de feito, o gasto medio dos agasallos é de 70 euros. Cantos máis anos temos, máis gastamos, quizáis para caer menos nesa rutina. Aquí destacan pois unha escapada, unha cea romántica e, como non, as flores. As favoritas son as rosas vermellas. As florarías afirman que durante esta semana as vendas aumentan un 300%. Son moitas a vender. Pois imos ver se aínda queda algunha onde está Alejandro Álvarez, ali na Coruña. Pois como podedes comprobar, David, aínda quedan algunhas flores para aqueles que aínda non tiveran tempo de recoller ese agasallo. Hoxe florarías como esta son un ir e vir de xente na procura deses ramos de flores que, segundo nos indican os expertos, son un éxito asegurado. Como ti ben indicabas, as máis vendidas, como sempre, son as rosas vermellas. Aquí xa están totalmente esgotadas, pero tamén están vendendo moito os tulipáns, que ademais están en plena temporada. Por engadir algún dato máis, as vendas deste día de San Valentín supoñen un 10% das vendas totais do ano. É un dos días máis importantes do ano para as florerías. Nesta, situada na avenida de Fisterra da Coruña, xa tiñan preparadas antes da apertura medio cento de encargas, como sempre moitas rosas vermellas e nesta ocasión tamén bastantes tulipáns, para celebrar o amor en todas as súas formas. Nosotros entendemos que sí que está el amor romántico, pero que hay muchos tipos de amor. Entonces, puedes regalarle a una madre, puedes regalarle a un hijo, puedes regalar... Y de hecho, hemos tenido un poco de todo. Aquí anímannos a agasallar flores e tamén libros. Estes días a florería ten á venda unha selección de obras da librería de referencia do barrio, onde a orde dos factores non altera o produto e nos convidan a regalar libros e tamén flores. Un libro, pois, podes lelo aos poucos, é un agasallo que despois queda tamén permanente, pode ter incluso unha dedicatoria, o sea que mellor que un libro para o San Valentín. Non é doado abstraerse a este día. San Valentín salpica de corazóns, pinta de vermellos escaparates e mesmo as rutas das empresas de mensaxería. A repartir e a repartir amor. Aínda que hai quen o consideran unha cita meramente comercial, para moitas persoas San Valentín segue sendo un día que merece ser celebrado. Es el día de los enamorados y creo que hay que disfrutarlo un poco. Y bueno, creo que se lo merece bastante, que es buena chica conmigo. Y bueno, a darle cariño. Supoño que as parexas que estén xuntos, pois que o disfrutarán moito, pero os que non, pois bueno, pois estamos solos. O das amizades, o da familia, o da parella, que non falte o amor.